Ola, son Gemma Rojo, investigadora do Grupo de Construcción e do CITEC. Vedes o que temos aí detrás? Coa súa axuda, imos a ir palabra por palabra explicando o título da miña tese. Comezamos. Esta tese céntrase no estudo de formigóns autocompactantes, que son aqueles que teñen a capacidade de fluir sen ningún tipo de axuda externa. É por isto que o comportamento en fresco é complexo e precisamos de botar man da reoloxía, que é a ciencia que estuda como fluen os materiais, para comprender cales son todos os factores que afectan a este movimento do formigón. Ademais, queremos tamén que sexan máis sostibles. O cemento, ingrediente fundamental dos formigóns, emite a atmosfera na súa fabricación moitos gases de efecto invernadoiro, de CO2. Por lo tanto, buscar materiais que poidan sustituir de alguma maneira o cemento parcialmente fai que os nosos formigóns sexan máis sostibles. Para iso, andamos sempre á procura de residuos industriais que son subproductos da industria, que se xeran nos procesos industriais e que son un problema para eles, posto que non teñen ningún uso posterior para eles. Deste xeito, analizando o que acontece na Eurorrexión Galicia Norte de Portugal, encontramos dúas industrias que producen grandes cantidades de residuos e que poden ser susceptibles de sustituir parcialmente ao cemento. Estes son o pó de granito, da industria da terra natural, e a cinza de biomasa, da industria madeireira. Con todo isto, podemos desenvolver formigóns que están formados por cemento, pó de granito, cinza de biomasa e metacaolín, que non é un subproducto, pero é un material sustentable e que nos axuda a mellorar certas propiedades. Ademais, queremos tamén aumentar a vida útil dos nosos materiais, é dicir, que estén durante maior tempo ao servizo da sociedade. Iso como o facemos? Empregando fibras. Estas poden ser metálicas, plásticas ou naturais, forman parte da mistura e van a afectar ao seu comportamento en fresco. Deste xeito, precisamos coñecer e analizar como todas estas variables interfiren no comportamento final do formigón. É por iso que vamos a empregar novas técnicas intelixentes que nos permiten acabar de comprender cal é a interacción entre todas estas variables. Deste xeito, cos ensaios tanto reolóxicos como de resistencia ou de tempo de espallamento das nosas mezclas, somos que reconstruir unha base de datos a que aplicaremos estas técnicas, no caso desta tese, a programación xenética ou a análise de varianza, dúas técnicas diferentes que comparamos ao largo do traballo co seu funcionamento, somos que con estes procesos estatísticos, obter modelos. Que son estes modelos? Non son máis que ecuacións que nos permiten predecir o comportamento da nosa mistura. É dicir, sabendo canta cantidade de cada material estamos poñendo, sabemos qual é o resultado. Con este modelo, se variamos algunha destas cantidades sen necesidade de pasar por o laboratorio, podemos obter unha predicción do seu comportamento. Por lo tanto, despois desta explicación, o título que agora creo é comprensible da miña tese é Investigación de novas técnicas intelixentes na caracterización de formigóns autocompactantes con residuos industriais e fibras para aumentar a súa sostibilidade e vida útil. E resulta que ainda hai quen se atreve a decir que o formigón é gravilla, area, cemento e auga a que pida.